Damos esa entrevista no día de hoxe. Ele é Marcos Molc. E polo que parece non había un candidato mellor para sustituir a Diego Vázquez no cargo. Bos días, Marcos. Hola, bos días, que tal? Felicidades. Moitas gracias, Fran. Bueno, eu teño que dicir aos ointes que xa o fixen en persona, hoxe fago en directo. Isto de que polo que parece non había candidato mellor non o digo eu, a tenor dos comentarios que pudemos ver estes días nas redes sociais, é algo que no que todo o mundo parece estar de acordo. Ti como te ves no cargo? Bueno, eso nunca se sabe, non? O sea, digamos que é unha misión nova para min, ainda que, bueno, levo colaborando xa ca directiva uns anos, bueno, creo que a estrutura ahora mismo do club é moi boa, hai moi bons traballadores, moi bons entrenadores, moita xente que colabora con nós xa dentro da directiva e fora da directiva, co cal, digamos, solo hai que manter o rumbo do barco e non haberá problema. Eu creo que non vai haber problema con esa cantidad de xente que traballa na escola. O presidente, eu creo que ao final é máis unha figura representativa que outra cousa. O importante é a todas as persoas que traballan detrás. Como foi ese traspaso de poderes? Pois bueno, xa en marzo o anunciaxedes vos na Voz de Galicia. Diego tiña outras responsabilidades como presidente de APECO, da Asociación de Constructores, bueno, xa tiña quizá demasiado traballo para asumir el como máximo responsable. Bueno, realmente foi unha proposta del, pero que logo ratificaron toda a xunta directiva e os socios do club. Marcos, eu entendo que coñecendo a Diego Vázquez vai seguir sendo un apoio importante para estes primeiros pasos. Seguro. De feito, é que eu creo que non se vai a desenganchar, porque ainda está o día das cousas que pasan día a día, entonces é moi difícil, porque, bueno, leva toda a vida tanto de adestrador ao principio. De feito, foi o meu primeiro adestrador, xunto tamén con Javier Cotelo, entonces eu podo, digamos, presumir de que levo os 30 anos da escola Vázquez Siria, pois levo desde que comezou realmente. Teño ahora 37 e empecé os 7 anos, co cal levo vista toda a historia do Vázquez Siria. Para mí é un orgullo. Además, como pasarás a historia como un dos mellores xogadores das escolas hasta a fecha de hoxe. Isto tamén é un orgullo, non? Isto tamén se comenta, non o digo eu tampouco, Bueno, eu creo que xa estou bastante superado, porque mira, estes días salía noticia de Jonathan Barreiro, que tamén formou parte da escola, que foi campeón de Europa antes de ayer, me parece, ca selección sub-20. Entonces é verdad que os xogadores, digamos, que despuntan máis rápido, pois se van antes. Nós como escola, unha cidade pequena, pois é unha pena, non? Nos pasaba tamén este ano con Enrique Melini, que tamén foi fichado polo Obradoiro Peleteiro. Claro, é unha pena que despois de formar os xogadores con estes bons entrenadores que temos, que claro, teñen que voar a outros sitios en donde digamos, teñen máis proxección, pero bueno, para nós é un orgullo de que... Claro, eu que che iba a decir, que efectivamente de que salgan daqui e que podan, bueno, ao final ter unha vida profesional pois o máis cualificada posible, pois para nós é un orgullo. Marcos, chegas a un club totalmente saneado e que posiblemente este a vivir o seu mellor momento. Isto, sen dúbida, tamén é un extra de responsabilidade, non? Sí, eu creo que o que te comentaba, como tampouco podemos ter equipos nas máximas categorías, para nós, digamos que o éxito debe ser en canto a volume de xogadores, e que ese volume ao final se faga ter a xogadores de alto nivel do pobo os máximos posibles. E agora mismo a escola ten dos que traballamos nós directamente na escola, cas colaboracións con Artai, as escolas municipais de Laracha, Ponteceso, Santa Comba,
e outros concellos que, bueno, que están traballando o baloncesto, pois chegamos xa casi a 500 nenos bergantiños que bueno, que nunca se viviu na historia do baloncesto claro, na comarca. Falamos de Artai, falamos de Laracha, falamos de Ponteceso. Próximamente estades en algún sitio máis, porque seguramente esteme esquecendo de algún. Sí, estamos traballando en outros concellos limítrofes. Bueno, prefiro tampouco non sei se os concellos están interesados en que se comunique, non? Pero bueno, estamos traballando en varios concellos a ver se entran na posibilidade, porque a verdade é que é moi bonito, sobre todo para os nenos, as escolas municipais están ben cando poden competir os nenos, cando se poden desplazar. Este ano fixémolo en Ponteceso, partíamos de 0 xogadores en Ponteceso, e o primeiro ano traballando ben a captación de rapaces, levando ali a xogadores que chamen atención, etcétera, pois conseguimos ter 50 nenos en solo un ano, o sea, de 0 a 50 en solo un ano, é que se fai ben, está claro que funciona. Entonces, que esos nenos de Ponteceso poden salir a Laracha, a Coruña, a xogar diferentes campeonatos, pois ao final é un aliciante para eles. O importante, o bonito do deporte é eso, ao final ter amigos en todas partes, poder xogar en moitos sitios, conocer, bueno, creo que esa é unha das misións desta creación das escolas. O anterior presidente daba un paso a un lado polo que falábamos ao principio por motivos de axenda. O seu caso neste sentido tampouco vai ser fácil, non? Sí, home, el digamos foi o creador tamén do Peque Básquet, que é unha aposta clara por la formación de base e tal. Entonces, sí, tamén nos pediu que sempre ir da man dese proxecto con el, con Diego. Entonces, así o faremos. Bueno, non vai a estar desvinculado seguramente de ningún proxecto da escola. Bueno, que decía eu que eso, que el deixaba un pouco o cargo porque, bueno, xa se acumulaba moito chollo. Quería preguntarlle eu a Marcos Mol si como leva el eso, ¿no? Porque tamén temos familia. Claro, claro. Como leva Marcos? Ten familia, tamén empresario, máis isto. Al final hai que facer un oco, ¿no? Claro, o sea, ao final, bueno, eu decía outro día para a prensa que é máis unha afección que un traballo, non? O sea, ao final desconectar en algún momento do día ca túa afección, que creo que fai todo o mundo. Ao final todo o mundo necesita un momento de relax, se non é o gimnasio, se non é a pesca, se non é algunha afección, pois necesita a mente desconectar hacia outro lado que non sea o traballo. Entonces, como no que disfruto o baloncesto, pois que mellor forma que axudar a que os nenos tamén disfruten. Unha afición con moita responsabilidade, pero unha afición a fin de contas. Pois Marcos Mol, nos dende aquí desexamoslle toda a sorte do mundo para esta nova singladura e que eso, que vaya todo moi ben e seguiremos falando, teremos tempo de seguir falando. Gracias por atendernos e nada, pedir disculpas porque onte ao final co tempo non pudo ser entrevista, tuvimos que facela no día de hoxe, pero bueno, aquí estábamos. Nada, non pasa nada. Nesta semana teremos novedades, eu creo que importantes, o sea que xa iremos desvelando pouco a pouco cando se fan a realidade. Pois eso, seguiremos en contacto. Unha aperta, moitas gracias. Moi ben, veña, un saludiño.